personalidade humana é máis complexa do que parece. Temos o id, o ego e o superego. O ego é o que somos. O superego, a idea que temos de nós mesmos. E o... En situacións de crise, a personalidade pódese desdobrar. Podes dar apariencia de felicidade, mentres por dentro te sentes podre e odio a túa vida. Como os payasos. Desdobrar a personalidade, iso significa dobre ración de problemas. Os superheróis teñen dobre personalidade. Son heróis ao mesmo tempo estudantes, científicos, xornalistas. En cambio, os superviláns non. Son malos a xornada completa. Superheróis. Oxalá existisen de verdade. Eles soiños acabarían co paro dos psicólogos. Padecen de exhibicionismo, egocentrismo, complexo mesiánico. O que pasa é que a sociedade actual está embrutecida. Antes todos os rapaces queríamos ser como a Batman, pero agora, se dis por aí que che excita a idea de pegarlles a outros tíos vestido de coiro negro e acompañado dun adolescente vestido en mallas, aínda haberá quen te mire mal. Pagar cun soldo de merda os prazos do coche, da luz, da auga, do gas. Iso sí que son superpoderes. Hai maneiras mellores de resolver os problemas que a violencia que aparece nos cómics. Por exemplo, o diálogo, a meditación, o autocoñecemento. Un superherói que dialoga e medita. É como ímos chamar, supercargante. A mí molaríamos ser Superman. Pensade nas posibilidades para ligar. Ter rayos X, moi útiles para non levar sorpresas con tanto Wonderbra. Podes levar a casa a rapaza voando románticamente e a mañá seguinte podes vestirte e marchar a supervelocidade. Home, tamén iría a salvar vellas por aí. Eu nunca fantasiei coa idea de ser outro. Eu moitas veces fantasío coa idea de que o meu home é outro. Non ten nada de extraordinario. De pequenos todos poñíamos os panties das nosas nais e imaginábamos ser un superherói diante do espello. Non, en serio, todos o facíamos, non? Pero desas cousas é mellor non falar. Falta chorde na túa vida. Un obxectivo definido. A iso levases unha xenta, como é debido. Diego, levas 2 horas martirizándome. Vale, ainda por riba que che dou un bo consello. E a ti que che pasa que andas apampado? Teño unha festa de disfraces e non sei que levar. Pois mírate que problemón. Claro, como agora tedes a vida tan fácil. Ai, se chupara de sano en medio de mil en ferrol como a min. Xa non entendo por que non vos obrigan vosos pais. Será porque leva anos abolida. Por culpa dos hippies como a case todo. Non entendo como puiden esquecer. É a festa máis importante do ano na facultade. Oi, Raúl, necesito un disfraz, ocorreseche algo? Ese mesmo que levas agora tenche o aquel. O disfraz ideal para vos sería un pico e unha pá. Así sí que non vos habían de coñecer nin vosas nais. E me desculpades? Ala, acaba iso e vamos. Diego, non esperamos por él? Estás de broma, últimamente non hai que nature. Está pasando moi mal. Acaba de quedar sen chollo. Moi triste, pero é culpa miña. En parte sí. Se non levaras aquela festa non o despedirían, Fran. Veña, dalle unha oportunidade. Que, Diego? Como se leva a vida sen chollo? E ti que che importa? Pero que sabredes da vida os da vosa xeración? Mira, neno, cando vos estabades na escola eu xa gañaba para comer. Claro que agora vos xa vos lo deron todo feito. Recordo unha vez, cando era do teu tempo. A vida era moi dura, sabes? Había que... Xa estou aquí, entrei sen chamar. Non esperaba este cambio de plans. Contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir, 1001 días para descubrir. Sempre mellor ser contigo alrededor, xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual. Que voy a pensar, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Pódese. Que cheiro é ese? É esencia de sándalo, moi relaxante. Puño máis se queres. Non fai falta. Niña, facíame falta unha sesión de masaxe, Acaba conmigo vivir con 2 homes. Quero dicir, con eses 2. É que non hai día que non me poñan dos nervios. Ai, Lucía, tes que aprender a controlar esa ira. Eu teño un mantra especial para estas situacións. Anaikios. Anaikios. Mentres o recito, nada me pode perturbar. Podo che ensinar un se queres. Trouxeches música? Sí, discos de Enya. É o máis relaxante que tiña. Mellor busco outra cousa, sí? Trátase de relaxarse, non de dormir.
Seguro que imos estar soas, non? Si, Diego dixo que non volvía ata as 9:30. Ai, que faz con esta cinta? Que lle pasa? É un recordo de familia. Nela hai unha grabación de 1935. Sai o meu avó no Uruguai con todos os emigrantes da vila felicitándolles o Nadal os que quedaron en Galicia. Ah, non sabía que no 35 houvese encontros. Non, muller. Isto acostumabas a facer daquela para manteren o contacto entre os emigrantes e os da vila. Gravábanos en cine e despois proxectaban as películas da vila. Pois non tiña nin idea. O malo é que a película original desfixos e só nos queda esta cinta de VHS. E por que non la pasas a DVD? E podese facer iso onde? Non sei, pero Sebas pasou aí pouco as súas cintas de Son Goku. Se queres, digo yo e que cha leve. Ai, sí, por favor. E veña, vaite colocando en posición que despois non me dá tempo a min. E que? Que tal levas o de Teresa, digo, para ti soiña na casa? Ben, non? Ai, debe de ser como unha segunda lúa de mel. Ai, sí. Igualiño. Ai! Hola, Que tras aí? vas flipar co disfraz que atopei. E ti que fas na casa? Non ías no hospital ver un colega que tivo un accidente? Non, o que pasa é que non aturaba un minuto máis as neuras de Diego. Eu sei un truquiño que teño para escaquearme. Finxir que a primeira chamada que che fan por teléfono é que che están dando unha noticia chunguísima. Ai, era mentira. E dixaches mentira toda a tarde con el. Son bo, Que non tes vergonza. Os segredos temos que dar unha excusa grave, pero non demasiado. E contala con expresión de emoción contida. Xa vexo que te lo tema moi estudado. Son anos de práctica, Seviñas. Ben moi ben para cando te queres desfacer dunha tía sen que se cabre. Mira, a ti viríache moi ben para cando... En fin... Acaba xa, pesado. Preparado que vou, Ben, ben. ¡Tachán! Quen son? Déixame pensar. O campeón mexicano de loita libre para nanos. Non, mellor aínda. O asombroso Spider-Man. Va que mola. Non quedaban de Superman ou de Batman. Bo, non compares, por favor, Spider-Man é o mellor. E non levo os calzóns por riba do pantalón. Se ti o dis... Na tenda quedaba un disfrace do Dr. Octopus. Podes comprar un e seríamos a sensación. Por que non te apuntas, Fran? Porque ainda teño dignidade. Home, Fran, que temos no cuarto unha foto túa bailando en bolas no medio da rúa con casco de viking. É distinto, era a final da Copa e estaba borracho. ¡Jaja! Aí quedas, amargado. Spider-Man, Spider-Man. Que tal vai? Ai, de maravilla, niña, de maravilla. Ai, non pares aí a teña. Manda, carallo. Sai dar unha volta e cando volvo teño a casa convertida nun bordel de Bangkok. Diego, que faz aquí? Non ías ver un partido de fútbol cos amigos? Sí, pero que Fran tivo unha urxencia, se vas unha cesta, Raúl tivo que facer inventario. Bueno, que pasa? Agora tamén teño que pedir perdón para entrar na miña casa ou que? Entón deixámolo por hoxe. Non, muller, por mí non te tens que molestar, que xa me vou pechar o meu cuarto. Ana, despois podesme pasar a cea por debaixo da porta. Diego, non te estamos votando, pero se quedas, por favor, en silencio. Vale. Estalo facendo máis. O que queres activar a circulación sanguínea, o movimento ten que ser arriba abaixo, non circular. Diego! Vale. Pero que faz, Ruta? Non ves que lle podes lesionar o cerebro e deixar aínda peor? Mira, deixámolo por outro día, Será mellor, sí. Pois nada, así podo ver o partido. Que? Sentouche ben? Sí, que non foi que acabase tan de repente. Sí. A Diego daslle ben iso de cortar as cousas xusto no mellor. Se só fos a Diego... Ei, Lucía, que esquece la cinta. Coídama, Non te preocupes, agora mesmo ya dúas Sebas. Mira outra cousiña. É sobre Diego. Non sei se te deches de conta, pero últimamente está algo rariño. Non! Eu pensei que non é fácil de ver a simple vista, pero ten aura como turbia e unha néboa de negatividade. Esa porta! Queredesme matar de frío ou que? Está insoportable. Queríache pedir un favor.
Eu pensei que está a pasar por unha crise, pero cada vez que lle intento sacar o tema, el pecha se manda. E, por suposto, non quere nin oír falar de facer unha limpeza espiritual. Se lle puideses botarte unha man, xa sabes, falar con el. Eu por qué? Ti é psicóloga, non? Ti vais que estudar estas crises. Ai, si, niña, pero eu non estou preparada para tratar a ninguén, e moito menos un amigo. Por favor, Lucía, se non vai me tolear de vez. Pero mira, igual se lle pasa dentro de... Claro, a quen se lle corre colocar as latas de olivas debaixo de todo. Como non vai haber accidentes con esta desorde? Para matarse un. Pensareino. Grazas. Grazas. Sebas! Non está, vai nunha festa. Ai, mira, Fran, voulle deixar aquí unha... Non podes pechar a porta. Que pasa? Pensei que estaba só. Mellor dixolle unha nota, por se acaso. Non usar. Vese ben, non? Marcho. Ata logo, exhibicionista. Hasta logo, estirada. Sí? O billar agora. Que están botando o capítulo de Mr. Bean no restaurante. Sí, ese. Non, aínda non sou os mocos no mantel, pero vai non facer dentro de 3, 2, 1... Ai, non podíamos quedar outro día. Sí, claro que sei o capítulo de memoria, pero é igual. Apostando, dis? Pois, espera que vou deixar o capítulo a gravar. Quen máis vai ir? Vale, pois, esperade aí, que baixo agora. O tratamento psicolóxico da depresión. Ai, Luci, veña, non é tan grave que non teñas mozo. Vale que ten os teus aniños, pero non é para que o tomes así. Para a tua información, estou perfectamente satisfeita con miña vida sentimental. Ai, sí. E logo? Ai, engordaches. Non, muller, xa se ve que non, que estás moi ben así, sí. Pedironme que lle axudase unha persoa que está en problemas. Que o trate, vamos. Que ti tratando a alguén? Iso sí que vai ser unha terapia perigosa. Non é unha terapia, só falar dos seus problemas. Veña, Luci, non és capaz de amañar os teus e vas a amañar os doutro. Grazas pola confianza. Vale, proba. Imos ver o teu coñecemento da mente humana. A ver, ti como psicóloga, que dirías que quero eu agora? Increíble. Outra cousiña, poderías aí... Non se penso apuntarme con todo. Se ao final vai ser certo de todo que non se che dá mal isto. Ei, chegou o noso grande heroe. Sebas. Non, o vosso amigo veciño Spider-Man. Foi unha sensación da festa. Que triunfo de disfrace. Incluso houbo que me ofreceu pasta por el. Por esa atrapallada? Sí, é que desde o da peli todo o material de Spider-Man está solicitadísimo. Entón pensas que os meus cómics vellos poden valer algo? Se están en bo estado, claro. Entón pasáchelo ben, Non estivo mal. Menos por un tipo que se puxo pesado e tive que andarlle na cariña. Que ti que? Que tive unha pelexa. Non, En serio, que? Que pasou? Que sí. É que un tipo puxose a darlle a vara a unha rapaza coa que estaba ligando e... deixei no cao. Ti deixaches cao en ti. Ligaches cunha rapaza? Sí? E sí. Non, un momento. Como era esa rapaza? Era unha desas rapazas que son así como... simpáticas, nada máis que simpáticas. Pois para que o saibas, está moi cachonda. E a disfrazada de Catwoman. E dixo que o meu disfraz era o máis molón da festa. Temos unha cita mañá. Que? Parabéns, Viñas. Sebas, sentíaste algo así como o amo da festa? Como se unha enerxía descoñecida se apoderara de ti? Pois sí, algo así, sí. Oi, Raúl, estás ben? Sí. O que pasa é que son moitos recordos, sí. Moitos malos recordos. Pero non quero falar diso, vale?
Vaya, Fran, que les? Non mo digas, Filosofía trascendental. Ai, non case. É un tebeo de superheróis. Non é un tebeo de superheróis calquera. É un número 1 de Spiderman. Regalaronmo cando tiña 7 anos. Ah, así que eres aficionado a ler aventuras de homes en mallas. Iso explica moitas cousas. Saiu a doutora Freud. Tamén queres facer prácticas de terapia aquí no piso? Pois mira, se cada non vos viña mal. Falar dos teus problemas con alguén calmado e equilibrado ven moi ben, Café. Grazas. Se vas outra vez? Alá! O número 1 de Spiderman! Ai, deixas moler! Non é para ler, é un investimento. Onte dechesme unha idea, nana. Ala, hasta logo. Eu tomo café e tamén marcho. Como cambiaraste antes, non? Non, por qué? Sebas, vas vestido de Spiderman. Mola, Non podes andar así pola rúa. Por que, Lu? Faime sentir seguro de mí mesmo. Onte na festa fun ao baño. Eran destes corridos. Normalmente cortaseme todo cando teño xente aos dous lados. Pero onte fun capaz de mexar con xente aos dous lados. Aos dous lados, Lu! A ver como te explico. Hai dous tipos de persoas que poden ir vestidas así. Unha, Spiderman, que resulta que non existe. E dous, os esquizofrénicos. Tampouco nos imos poñer así por un pouco de esquizofrenia, non? Mira, Sebas, deixa de facelo parvo, Non ves que está ridículo? Non. Garda o disfrace ata o ano que ven. Queres? Non, Lu! Ser Spiderman sempre foi o meu soño. Recordo un día na piscina. Miña nai fora lavar os pés e eu quedei só na toalla. Entón os mangallóns baixaron o bañador diante das rapazas. E mentres todo o mundo se ría de min, eu só pensaba unha cousa. Aí se puidese ser Spiderman. Aí se puidese ser Spiderman. Se viñas, todos temos malos recordos da infancia. Foi o verán pasado. Parece que non hai maneira de convencerte. Iso parece. Como queiras. Despois que non digan que non o intentei. Mira, pon roupa normal, estamos. Vou poñer roupa normal. Así me gusta. Hola, Lucía. Pensaches o que che dixen de Diego? Sí, falarei con el. Ai, grazas. Se hai alguén que lle poida axudar a ti. Ah. É a cinta do meu avó, xa levou, Sebas. Que cinta? Ah, cinta, sí. Onte deixei no salón, pero esquecime por completo. Agora mesmo yo digo, Sebas. Non, deixa, xa vou eu. Ti fala contigo canto antes, por favor. Seguro que vexo no bar. Vale. Ata logo. Ah, e se se pon parviño, dimo que lle aplico a terapia da zapatilla. Hola, Sebas. Díxome Lucía que sabías dun sitio onde pasan as cintas de vídeo a DVD. Pois sí, queres copiar algo? Sí, un vídeo no que sae meu avó. É a cinta. Ai, mira onde estaba. Debe non estar mirando a alguén. Queres darlle unha ollada? Vale, total a primeira clase non chego. Verás, que emocionante. Dime, Diego. Non, nunca pensei en ordenar as especias por orde alfabética, mira ti. Claro que debía de pensar nesas cousas. Gracias por axudarme, meu amor. Ai, que bonito, verdade? É o único recordo que me queda de meu amor. Pero como se parece condenado a Mr. Bean, pero cuspidiño. Non pode ser. Ana. A cinta de meu avó, borrada. Ai, non, meu avó. Pero non leve a cinta, muller. Por qué? Xa que che estragaron a grabación original, polo menos podíamos botar unhas risas con Mr. Bean, Como se che ocorre? É que neste capítulo é cando Mr. Bean fai así. ¡Insensible! Non, agora está demasiado cargado. Dixenche un cortado, non unha bomba de reloxería. Queres que morra dunha taquicardia? Teñoche que responder a iso. Só quero axudarche a facer ben o teu traballo, non te estites, Ai, que mal vos sentan os anos algúns, Raúl. Outro cortado para Diego. O último estaba demasiado cargado. Está pesadiño, Tiven furunchos máis simpáticos que el. Se queres, levo yo eu. Hola, Diego, que tal?
Pois parece que bastante frouxo, pero haberá que facer un esforzo se queremos almorzar hoxe. Non falaba do café. Falo da vida en xeral. Pois pareceme que segue como sempre. Naces, creces, levas unha chea de pausa, morres as máis das veces só arruinado entre grandes dores. Ai, que cousas tes, Mira, Diego, ti e máis eu nunca pasamos tempo xuntos. Por que será? Porque non nos apetece. Estive pensando que igual te apetecía falar dos teus problemas. Que problema? Eu non teño problema ningún. Iso non é o que eu teño entendido. Ah, xa. Falou contigo, Ana, non? Será laretas. Pois que saibas que ese problema non é só culpa miña, Se ela se molestase en comprar roupa máis sexy, pois eu... Non falo dese tema, Ademais, prefiro non sabelo. Non, falamos de que ti últimamente estás atravesando cambios duros na túa vida. E igual che conviña falar con alguén. Ah, xa. Intentas facer de psicóloga comigo, non? Pois paso, grazas. Ainda non estou tan mal, Non, eu só quero que te expreses libremente, Diego. A non ser que teñas medo, claro. Medo eu? De que? Non sei, ao mellor hai cousas dentro de ti as que che falta valor para enfrontarte. Ah, sí que sí, Pois sabe o que che digo? Que cando queiras. Pois hoxe ás 9 na tua casa. Perfecto, cóbrame. Invita a casa. Pois moitas grazas. De nada. Así que o teu paciente misterioso era Diego. Pero, mulleres, ese de deprimido non ten nada. Ou non? Ti que opinas, Raúl? Que é digno de eloxio que intentes axudarlles aos demais, Lucía. Por certo, eses cafés de Diego vouchos descontar do teu soldo, vale? Fran, mira, eses xa están armando barullo outra vez. Por que non lles dis algo? Ti flipas, eu son antiviolencia, pois non o sabes. Tío, que és un cobarde. Vasme dicir agora que nunca te metiches nunha liorta? Sí, pero eu a valentía gardo para impresionar as tías cos que hai posibilidades de sexo. Ah. E non é o caso. Por suposto que non. Pois deixo, Acaban de botalos fora. Ai, sí. E quen tivo as pelotas de botalos fora? Vaya fantasmas, Moito daqui e despois... Túas Coca-Colas, con cafeína e moitas burbullas. Non. Non pode ser Sebas. Sí que é Sebas, sí. Outro caso para a doutora Lestón. Non perda o noso próximo capítulo. Vai disfrazado de Spiderman. Sí. É unha historia moi longa, Raúl. É moi triste. Xa che valeu, Meu avó convertido en Mr. Bean. Outro máis. Que a cinta de meu avó está borrada e alguén gravou por riba un capítulo de Mr. Bean. Ostras, Ana. Sinto, prometoche que eu non tive nada que ver, Pero xa lle peguei unha nota para que ninguén a tocase. Entón tivo que ser A min ocórrenseme dúas persoas, E fans de Mr. Bean. Matos. E non é ninguna metáfora, matos de verdade. Vamos, que lles quito a vida. Ana, tranquila. Ten que haber unha copia disto. Era única. Non, pero... Mira, destas cousas, a familia sempre ten unha copia. Pensa. Ai, sí. Poida que miñas tías. Ves? Terei que ir a vila e aturar as miñas tías. Sanei que os... Ana, eu quedei contigo para falar dos seus problemas. Se te queres apuntarte tamén... Eu non teño problemas. Cando vai a vila e vexa as miñas tías, entón sí que terei problemas. Sí. Sanei que os... Pois aquí estamos. Pois sí. A ver, hai algo do que che apetece falar especialmente? Non sei, ainda por riba terei no que dicir eu. Pois vai a terapia do carallo. Diego, que última vez. Isto non é unha sesión de psicanálise, vale? Eu só quero que falemos do que che preocupa e que te expreses. Vale. A ver, contame. Pois estás bastante cómodo aquí. Diego, por que non te atreves a expresar os teus sentimentos? Levas tempo protexéndote debaixo dunha coiraza. Esas burlas aos demais,
A túa obsesión cada vez máis acentuada pola orde, a falsa seguridade, e todo iso comenzou cando te despediron. Contame como che afectou, Diego. A vida xa así, moi dura. Foi unha injustiza, pero que ímos facer? Xa. Vale, tes algún soño recorrente estes días? Pois, agora co dixi. Sí, soño cun verán que estive na casa de meus tíos, na vila, que teñen unha explotación ovina. E resulta que unha noite... Continúa, Diego, por favor. Unha noite empezaron a sacrificar a niños. Eu intentaba salvalos, pero non era capaz. Só podía escoitar os seus berros. E algunhas noites aínda me parece escoitalos. Diego, isto é moi importante, vale? Isto é un grande avance. É o silencio dos cordeiros, moi chistoso, Xa vexo que non imos a ningures. Se ti non queres afrontar os teus problemas, pois non nos vas poder solucionar. Mira quen foi falar. Eu non son a canta amargada por ser a única das súas amigas que segue ese mozo, nin intento disimulalo remexendo nos problemas dos demais. Moi ben, xa que estás tan seguro de ti mesmo. Mírate e dime que ves. Pois, a min, claro. Diego, non estás mirando. Que vou ver? Un home feito dereito, non demasiado guapo, pero algo asustado. Só neste mundo tan grande e hostil. Moi ben, Diego, continúa. Lucía, son un pusilánime, son un espécime patético, o exemplo perfecto da frustración. E ademais un disco pedante. Por riba pedante. Sí, 200 euros e subindo. Non me digas que agora invistes en bolsa. Non, puxen nunha poxa de internet o meu cómic de Spiderman. E co que saque, penso ir pasar unha semaniña a Ibiza. Por certo, ti sabes algo dunha cinta de vídeo da Ana? Non, que facía aquí unha cinta dana. Sei que lla deixou a Lu para pasar a DVD e alguén grabou por riba un capítulo de Mr. Bean. O capítulo de Mr. Bean no restaurante? Sabes algo? Non, que vou saber. Seguro que foi Lucy, que grabou e despois foi sella pinza. Por certo, sabes se grabou o capítulo inteiro? Saía cando estaba no restaurante e lle daba gana de esbirrar. Sí, cando limpo os mocos co mantén. Que pena non poder vela agora. Oe, Lu, podeslle pedir a cinta de Mr. Bean a Ana? Vos sabedes o cabreo que tiña onte? O que lle borrara xa se pode ir preparando. Xa lle pasará. Total, unha cinta máis ou menos. Ten moito valor sentimental. Será como o meu oso. Non vale moitos cartos, pero se pasase algo... Oi. Mira que das noxo, Oe, se ti non quedaras coa rapacesa da festa. Mira que esta noite pode ser a noite, Imos ir tomar un café e despois estudar a súa casa. Mañá temos un exame de patoloxía. Estudar na súa casa? Sí? Oe, Sebas, amiguiño, ti sabes cantas veces quedei para estudar con rapazas nos últimos anos? Pois, bastantes. Moitas. E cantos exames aprobei? Ningún. Queres dicir coxe? Quero dicir que se cadra non aprobas patoloxía pero que vas mellorar moito en anatomía. Vale pillando? Non. Anatomía! Anatomía! Clases magistrales co doutor Amor. Sebas, xa non ten chiste. Perdón, marcho para a facultade. Ei, onde vas ti? Levanta a camiseta. Pero, Lu, non pensabas que ali non me posto ese ridículo disfrace? Sebas, levanta a camiseta. Ai, vale. Contenta. Non. Os pantalóns. Pero, Lu! Sebas, déixate de historias e baixa os pantalóns se non queres que chos arrinque eu. Carallo, Lucía, se tratan los homes así, non me extraña que che duren tan poucos mozos. Ala! E agora que todo o mundo sabe o inmaduro que pode chegar a ser miña curmá, marcho. Desde cando usas ti gorra, Sebas? Quédame ben,
Ai, Lu, a máscara non, por favor. Ai, Luci, por que non o deixas? Mira, porque non é bo para el depender dun talismán. É unha seguridade falsa, artificial. O disfrace queda confiscado. Verás como me agradeces algún día. Sí, seguro. Bo, vémonos pola noite. Non contaches que tal onte con Diego? Estupendamente. Sí, en serio? Sí, é tanto. Non o ides coñecer. Estou alucinado. Non o coñezo. Que vos dixen, Nin rastro da súa prepotencia. Iso é innegable, pero eu case que o prefería antes, Diego, por favor, que mira todo o mundo para nós. Deixos, que aprendan do meu exemplo. É mellor asumir a frustración, a inseguridade, a falta de estima, o fracaso. Leva moito tempo así. Desde as 8 que chegaron, estánme deprimindo a clientela. Cóbrame, anda, cóbrame. Sí, claro, eran 8 tilas, non? Ois, Lucía, ti estás segura de que Diego vai ben? Fenomenal. Nunha clase soa fixemos os progresos de meses. A partir de agora é pan comido. Ai, menos mal, porque a este paso non imos dar gañar outro clines. Diego, por que non lle contas a Fran que che pareceu a nosa charla de onte? Non te sentes moito mellor agora que podes expresar libremente as túas emocións? Foi maravilloso. Levo tantos anos vivindo unha mentira. Seguiremos hoxe, non? Claro, a mesma hora na tua casa. Es tan boa persoa, Lucía. Grazas. Todos vos. É que non vos merezo. Diego, por favor. Cando penso todo o que vos fixen pasar, en confianza, nunca pensastes que eu era un energúmeno imposible de aturar? En confianza, sí. Fran. Non, deixo. Tú mesma dixeches que témonos que expresar libremente. Grazas pola tua sinceridade. Espérame unha tardiña. Entre este e que teño que ir a vilaturar a miñas tías. Ai, espero que atopes unha copia da cinta. Eu tamén o espero. Polo ben de quen sexa que me aborrou. Mira hoy polo lado positivo, Ana. Se cadra esa cinta anima a Diego. Digo porque se vas a escarallase con ela. A mí nunca me chistou moito, pero... Xa. Pero confiemos en recuperar a grabación polo ben de todos. Podemos marchar xa? Que ando un pouco solto de ventre, non me gusta ir ao baño fora da casa. Ai, nai que... Diego, mira, sobre do non ocultar as emocións, tampouco tens que tomar tan o pé da letra. Perdón, é que son tan torpes. Anda, vamos dunha vez. Ánimo, meus queridos friques, seguide demostrando o vosso amor por Spiderman. Hola. Ei, que tal, doutor? Horrible. Esquecime de facer o traballo de farmacoloxía, despois eses vándalos do fútbol quitaron o bocata, perdín o bus, ainda por riba, cando venía aquí... Xa, pero do outro? Que outro? Ai, outro. Pois outro... Prefiro non falar do tema. Veño, non me vas contar? Cunha condición. Prométeme que non vas rir. Prometido. A ver, que pasou? Que malinterpretamos a situación e a rapaza non estaba disposta? Non, se ela estaba dispostísima. Entón? Houve un pequeno problema. Disparouse o lanzarredes antes do tempo. É peor. Recorda que prometiches non rir, Deme unha especie de cambra. Unha cambra aí? Non, home, é que cos nervios paralizáronse as mans e non fun capaz de baixar a pitrina. Ela como tomou? Ben. Entón seguiredes vos vendo, non? Non falamos diso. É que chamaron por teléfono e tivo que marchar urgentemente para Lisboa para cuidar unha tía súa ou algo así. É a chamada que foi antes ou despois do incidente da Petrina? Non, despois. Ai, merda, por que teño tan mala sorte? Veño, a todo mundo lle pasa. A ti tamén? A mí nin de broma. Falo de Raúl. E non digamos a Diego. Isto non me pasaría se levar o traxe de Spiderman. A ver, Sebas, en serio pensas que ese disfraz che dá máis confianza en ti mesmo? Sí. E por iso porque non ten pitrina. Prometíchelo, Fran? Perdoa. Tamén facía trampa xogando Monopoly. 6 anos e xa era un fracasado, pero que presaxio, non? Moi ben, Diego, moi ben. É estupendo que sacáramos todo iso fora, pero... Mira, agora debíamonos centrar máis no teu futuro, Pero que dis? Se non fixen máis que asomarme a infecta cloaca da miña realidade, isto non é máis que o principio. O principio? Pois mira, se cadra, o mellor sería que enterrásemos todos eses recordos, vale, para sempre. Pero iso sería enganarme. Debo afrontar os meus sentimentos, sacar a dor toda que levo estes anos ignorando, como ti me ensinaches. Home, se cadra non todo mérito é meu, non? Non se xa molesta.
Iso recórdame outro día no que tamén me sentín especialmente miserable. Era o ano 1987 e na miña rúa había unha panda de rapaces que era... Ei! 400 eurazos que me ofrecen no Salón da Comida Coruña, que che parece? Ibiza, prepárate calabou. Todo me sai mal. Menos mal que o día xa acaba e non me pode pasar nada máis, que senón... Acabouse. Daqui non saio se sabe quen foi o que me borrou a cinta. Ana, reláxate, xa atoparás outra copia. Veñe de pasar toda a tarde coas miñas tías e todo para saber que non queda outra copia na vila. O recordo do meu avó perdeuse para sempre. Cuidado con ese fémur, que ten moito valor sentimental, A cinta sí que tiña valor sentimental. Quen foi Sebastimo? Veña, non é hora de buscar culpables, é o momento de buscar solucións. Aniña, imos cho compensar, de verdade. Ai, sí. E como? Teño unha idea. Paréceme que falo por todos os membros desta casa cando che cedo para sempre o capítulo de Mr. Bean. Xa. Así que queres sustituir a meu avó por Mr. Bean. Home, Ana, eu non dubido que o teu avó tivera o aquel, pero non mo compares con Mr. Bean. Toma, Mr. Bean, papón! Ai! Cuidado con este fémur, Ana! Agora vas ver. Sebas, xa podes ir confesando ou sigo rompendo osos. Os teus. Veña, que máis ten que sexa culpable? O mal xa está feito. A vinganza é absurda. Absurda, diso nada. A vinganza é imprescindible. Vaise vingar. E se eu non fun, que non fun e que fuches ti. Vaiche doer. Diego, en serio, que teño presa. Non me deixes só, por favor. Que me soltes. Hola, Ana. Que tal o día? Non me fales. Podei toda a tarde coas lurpias de miñas tías e total, para nada. Para min que foi Fran. E vais a acordar toda a vida. Pois eu deixote con Diego, a ver se te animas un pouco. Non me mires. Por favor, non me mires. Anai que os... Anai que merda. Estou farta. Farta! Alguén vai morrer. Mi madriña está tola. Xa lle pasará. Iso espero. Polo teu ben. Como ia saber eu que esa cinta non se podía coller? Pois porque teño unha nota, Fran. A culpa é de Lucy, que é un egoísta e vaille poñendo notas a todo. E así, claro, como imos distinguir as cousas que son importantes das que non? Se ata lle pon notas desas aos petit suís. Como para facerlles caso. Come os meus petit suís? Sebas, non é momento de discutir, é momento de estar unidos. E Ana non debe saber nada disto. Ai non, por que? Se ti me axudas a me garda o segredo, eu axúdoche a que Lucía che devolva o traxe. Feito. Vale, pero xa pode ser convincente. Hola, Lu. Comenteiche que mañá teño un exame. En fin, non é que sexa imprescindible, pero sería bo que levase o disfraz... Ai, veña, Lu, o pantalón só. Non. Os calcetíns. Un spider calcetín. Veña, Lu, é un exame moi importante. Prepara ben o exame, non tedes problema. Pero, Lu, ese disfraz dame seguridade. Mete outro carácter. É certo, Lucía. Que non? Acabou o disfraz, non ves que é unha adicción enfermiza? Ai, iso tamén é certo, Pero, Lu, sen ese disfraz non son ninguén. Únicamente o fracasado que lle roubou o bocata e que sempre perde a rapaza. Aí pilloute, Lucía. Mira, ti cala a boca dunha vez, Intento que vexa que non necesita Spiderman para triunfar. Sebas, ti levas un triunfador dentro de ti. Isto é lamentable. Lucía, o que Sebas leva dentro é unha grotesca caricatura de ser humano, miro, é penoso. É suficiente, grazas, Fran. Vale, ti mandas. Ala, eu marcho, que teño moitas xestións que facer hoxe. Seviñas, Que? eu só quero que desenvolva a túa propia personalidade. A miña personalidade non me deu máis que a desgustos. Podes quedar con ela se queres. Vale, pois o mellor vai ser que falemos. De que? De sentimentos? Non, non quero falar de sentimentos. Mira o que lle pasou a Diego por falar de sentimentos. Ti non és unha especie de Terminator das autoestimas. Nunca se me deu ben isto que
chaman vida. Resistiuseme o diñeiro e nunca aprendí a amar. Pero se outro día atopei unha saída, xa non son un perdedor, teño unha vocación e ao mundo voulle amosar. Descubrín que sei chorar, e chorar, e chorar, e chorar, e chorar. E chorar, e chorar, e chorar, e chorar, e chorar. Gracias, Raúl. Bótalle un pouco de nesa miñanda. Mellor deixa a botella. Oes, se gravas por riba dunha cinta moi importante, hai maneira de recuperar o contido original, como fan en CSI? Non, claro. Non, a quen lle ia pasar unha parvada como esa? Unha colega miña que está medio desequilibrada. Oiches iso? Foi el. Que fixo? Porrou a cinta de meu avó. A única grabación que tiña de... Puximos a vila a gravar por outra vez. Ese avó non Diego, avó Marcelino, que morreu no Uruguai. Ah, sí, o que morreu no exilio, non? Ai, mi madreña, pobre home. Ai, que... Acabaron os mantras. Vinganza. Oes, Fran, como andas e vas? Séguese vestindo de Spiderman? Non, xa non. Lucía quitoulle o traxe e non creo que lle devolve. Menos mal, porque é moi perigoso disfrazarse de personaxe de cómic. Pode chegar a posuirte. A min pasoume dunha vez. Pero non quero falar diso, non. Ai, sí. E quen era o personaxe? Magneto, a sombra, Lex Luthor. Mafalda. O que? Dixen que non quero falar diso, entendes? Sí? Ei, xa podes ir preparando as maletas, marchamos de viaxe a Ibiza. Sí, vou vender o cómic por 500 euros, flipa. Non, é que ven o creador de Spiderman ao Salón da Comida Coruña. E eses frikis están que se hostian polo meu tebeo. Sí. Non te preocupes que non o perdo. Está ben guardadiña no meu cuarto. Ti vai preparando o traxe de baño. Veña, Lucy, non é para tanto. Vos é a peor psicóloga do mundo. O mundo é moi grande. Fui unha idiota por pensar que lle podía axudar a alguén. Ao final dixo todo o mundo peor do que estaba. Mira, Diego. E se viñas, tiñas ti razón. É certo, tiño razón. Pero veña, non quero verte así. Ti intentáchelo. Ainda que o resultado for lamentable. Marcho pro exame. Marchas así tan tranquilo. E non me vas a suplicar sequera que se devolva o disfrace. Non, acabouse Spiderman. Sí. Douche a miña palabra, Lu. Pareceme que vou sobrevivir sen el. É como te sentes? Ben, a verdade é que me sinto moi ben. Tiñas ti razón, Lu. Era o momento de deixalo. Grazas. Estou orgullosa de ti. Marcho que non chego. Desexádeme sorte. Sorte. Eu debería de ir marchando tamén, que hoxe teño unha axenda moi apretada. Pois eu baixo contigo. Non podo deixar de lado a miña prometedora carreira como camareira, non? Ao fin e ao cabo, é pro único que sirvo. E iso non é certo, Lucy. En realidade ti és unha camareira penosa. Lucy, eu vou baixando, vale? Vale. Merda. Lucía. Hola, Diego. Non, espera. Necesito falar contigo. Teño moitas emocións que compartir. Lucía, por favor, unha sesión soa. Que non. Media oriña, 10 minutos. Que non, e deixo xa, por favor. Ten piedade, Lucía. Por que me fas isto? Primeiro metesme na droga do sentimentalismo e agora quitasme de golpe. Non ten sentido. Ah, xa entendo. Tío, que queres é cartos. Ese é o teu objetivo. Crearme unha dependencia para despois sangrarme económicamente. Pois sabe o que che digo? Que de acordo, ti gañas. Canto queres? Pon un prezo. Pero non é iso, Diego. Ah, logo que queres? O coche, toma. Ou a casa. Podo poñer a metade do teu nome, pero a outra metade é da Ana, Mira, Diego, non quero nada, vale? É que non te das de conta. Pero se metín a pata ata o fondo. Non debín de andar xogando a psicóloga contigo. Mírate, dá pena verte.
A ver, se o que queres é unha terapia, pois toma o teléfono dun amigo meu. É profesional, pero profesional de verdade. Xa, e poderame axudar nos meus traumas, angustias e complexos. Mira, ti non tens nada que non teñamos todos. Somos un hipermercado de angustias, traumas e complexos. Xa, pero os meus son os peores, non? Ja! Atende. Mira, Sebas é tan paranoico que precisa levar un traxe de Spiderman para enfrontarse aos problemas da vida cotiá. Fran é un egocéntrico que enmascara as súas inseguridades cunha ridícula pose de machiño. E Raúl... Mira, de Raúl, mellor non o queiras saber, Xa, pero eu... Ti estás tan mal como a calquera, pero polo menos ti, Diego, tes razóns para erguerte e para seguir adiante, ser feliz. Como a cales? Por exemplo, Ana. Sí, debería deixarme porque eu son patético. A ver, Ana, é a proba do excepcional que és. Eu excepcional. Claro, claro. A ver, Diego, repasa a túa vida. Namorachaste dunha muller oposta a ti en case todo. E conseguiches casar con ela. É sincero, bo amigo, detallista. E se non foses tan condenadamente idiota, daríaste de conta ti soiño. Isto forma parte da terapia, porque debo dicir que me parece un pouquiño agresiva. Non, isto é o consello dunha amiga. Toma ou deixa-o. O consello dunha amiga. Unha amiga. Ai, é que non a merezo. Vale, collo o cómic e vou para a Coruña. E ti non me veñas releando agora, listo. Dixeches que ias pagar 500 e vas pagar 500. Así me gusta. Ana, solta ese cómic, vale? Queres dicir este te veo bello? Sí. E logo por qué? É moi importante para ti. Si, vais el estreno do segundo cómic da Coruña. Calquera manchiña podría oi desvalorizar. Menos mal que ainda non lle pasou nada. Vaya, perdoa, Fran, hecho que temos as colegas medio desequilibradas, que somos un chisco torpiña. Tranquila, ainda non lle pasou nada que non podamos... Ai, que alivio. E isto? Ana, que... E isto? E isto? E isto que? E isto? Vamos a mañar isto? Ti sabe o que valía isto? E a cinta de meu boque, Estamos en paz. Iso foi un accidente, Ana. Isto foi adrede. Vale, o do bocadillo pode ser que fose un accidente. O de rompelo xa non o sei, pero o de pisalo non. A niña sabía que eras mala, pero tanto non. Hola. E ti que mentindo má cara, E calando mentre o te leva as culpas. Iso ser un amigo, porque amigos como a ti non os quero. Podedes me escoitar un segundo? Ala, que faltaba, a psicóloga máis inútil do país. Mando che cunha crise como me devolves, Catatónico, és un enredante. Eu só traía un paquete para Fran. É do Uruguai. Outro negocio dos teus, seguro. É para ti. Ábreo. Para mí? Pero... E isto que quere dicir? Querido Francisco, finalmente atopei entre a miña colección a película orixinal que vostede andaba a buscar. O prezo que propón pareceme máis que axeitado. Por favor, saúde da miña parte a esa tal Ana e dígalle que ten sorte de ter amigos como a vostede. Afectuosamente? Pero é isto? Que quere dicir? Outro negocio dos meus, como ti dis. E agora se non te importa, gustaríame estar só. Cagáchela ben cagada. Perdoa, Fran, lamento moito. Diego, no que estás chorando? Non, grazas a Lucía. Pois eu acabo de insultar a Lucía. Ai, son noxenta, Diego. Ui, aquí fai falta terapia, pero a base de ben, Lucía, tes un minuto. E para que me berres e me insultes? Non falei con Diego. É que fixen mal eu agora, que lle pasa? Nada. Está moito mellor. Está tranquilo, en paz. O que? Díxome que tivera unha conversa contigo e que lle abriche os ollos. Grazas por todo. Pero eu non fixen nada, eu só lle dei o teléfono dun psicólogo amigo meu. El mesmo podía buscar na guía.
Diego non foi a ningún psicólogo. Fuches ti, Lucía. Para min que tes un don. Será de deprimir a xente. Non, tes un don para axudar as persoas. E iso non se aprende en ninguna facultade. Vas ser unha psicóloga genial. Pareceche. Claro. Perdoa por non confiar en ti, sí? E por todo aquilo que che berrei. Non pasa nada, Non o crin. Ti non sentías o que dicías, non? A verdade... En fin, marcho. Teño que resolver unhas cuestións. Vémonos, Así que ao final saiu ben o de Diego. Que che parece? Síntome xenial. Agora sí que me atrevo con todo. E iso está moi ben, porque eu teño un problemiña, sabías? Un problemiña con Mafalda. Que pasa? Hola. Vaya, canta alegría. Foi ben o exame? Genial, non fallei unha. Recordades eses mangallóns que sempre mangaban o bocata? Delles unha malleira. E o mellor de todo é que non botia falta para nada o disfrace de Spiderman. Parabéns, Ediñas. Queres un sándwich? Traigo a fame negra. Quita de aí, que aí estaba eu. Pois agora estou eu, puxeras unha notiña. Mira, nano, levo un día de merda, así que ou quitas de aí, ou... O que? Cuidado con esa testosterona, Ei. Diga? Sí, agora se pon. Sebas, é unha rapaza pregunta por ti. Dice que agora non a podo atender. Que agora está ocupado. Si digo yo adeus. Ei, aquí pasa algo raro. Quito o xersei. Non, porque xa vos dixen que non levo posto o disfrace de Spiderman. Sebas! Vale. Que pasa? Non é o de Spiderman, é o de Spider-Woman. Eu non mentín, Tes que quitar iso dunha vez. Isto xa é ensan demais, Arriba de paranoico travesti. Non penso quitar! Hai que facer algo xa. Mira, o que dicía que será feliz así había que deixalo. É distinto, eu non penso compartir cuarto cunha drag queen. Así que xa estás pensando algo xa. A ver, cal era o punto feble de Spiderman? A kriptonita? Non, muller, iso era o de Superman. O de Spiderman era... Como non fose a tía May? Quen? A tía May, unha parente máis pesada que o mundo de Spiderman. Os malos usaban a de refén para ir contra el, pero non atopamos algo así para as Sebas. Maruxa? Chamo eu, ti fai que saia do cuarto. Sebas! Que? Sai un momentiño. Non. Veño. Que non. Veña, Sebas, só queremos falar contigo dunha cousa. De que? Dunha cousiña. E que cousiña é? Unha cousiña. Está ben, pero que se ibades que nada ni ninguén me pode facer cambiar de opinión, Diga. Hola, mamá. Non, mamá, non son un travesti. Non, é só que me disfrazo de muller araña. Vale, mamá. Nada de mulleres, non. Nada de arañas. Non, mamá, prometo non disfrazarme de superheroe. Nin de superheroína. Grazas. Noraboa, doutora Lestón. Un plan realmente maquiavélico. Facemos un bo equipo. Todo doutor Tolo precisa dun axudante deforme. Vou. És ti. Lucía, garda as cousas de valor. Tranquilo, veño en son de paz. En realidade, só viña para darche isto. Que? Ei, o número 1 de Spiderman. E iso non é todo, Lea a dedicatoria. Con afecto, Stan Lee, habitación 447, trae champaña e un disfrace de Supergirl. Anda! Unha insinuación sexual de Stan Lee en persoa! Ai! Damo, Fran, damo! Cala, nano! Ai, consígueme unha, Ana, porfa! Que cales! Porque non levo posto meu traxe, que senón ás veces sabe lo que vou.
Ana, como conseguiches? Collín o coche, fun ata o Salón do Cómic ese da Coruña e o que cheguei ali non tiven que insistir moito, se che digo a verdade. Non hai moitas mulleres nas reunións de frikis. Parece que está todo solucionado, Por fin. Diso nada. Ainda queda restituir o meu fémur. Espero que fagas un bo negocio. Sabes, creo que non o vou vender. Así, cada vez que o vexa, acordareime de ti e de que fuches capaz de quentarlle a bragueta a un autor de cómic pola nosa amizade. Que bonito. Sí, bonitísimo. É que hai do meu fémur. Que vos parece se baixamos ao bar para selarmos a vosa renovada amizade? Sí, xa me tarda, sí. Que ainda non falamos do meu fémur. Pero todo me sae mal. Ei, teño o número 1 firmado polo autor. Canto pagan por el? Que vos dixen, Sí que ten que facer condenado. Ana, por favor, agora ti tamén. Cala, amargada. Mirade, agora van lle caer os mocos. Dentro de 3, 2, 1... Non sei que gracia pode ter se xa sabes de memoria. Que enténdelo, Diego? En absoluto. Pues menos mal se somos dous. Ti tamén opinas que este Mr. Bean é un mediocre? Ten unha expresividade tan burda e os seus gags son dunha simpleza que... Digo eu, que eu tampouco sei moito disto. Tan, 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 tan. É de Indiana Jones, Técnicamente non é un superherói. Non! É de James Bond? Non! Digan lo que digan. Non! Non! Ai, se chupara de sano e medio de mil en Ferrol como a min. E me he quedado totalmente en blanco. Veña, Fran, dalle unha oportunidade, verá? Fran! Xogar ao billar agora. É que están botando na tele o capítulo do Dame Chamo de Mister Lorenzo no restaurante. Ese. Raúl, ti que opinas, Que é digno de elogio que intentes axudar de versions. First and again. For one again on first and the almost burst and again to the position and the first and the second. Ai, desde cando me estou con gorda? Arre, carallo. Que faz con esa cinta? Que pasa? É un recordo de familia. Nela hai... Ai, coño. Joder. Te huele el pelo quemado. Pero iso sería enganarme. Teño que enfrontar os meus sentimentos. Sacar a dor toda que levo estes anos. Digo yo aquí. Me voy a comer esta vela. Namorachaste dunha persoa que é oposta a ti en case todo. E conseguiches calala. Que soy así, yo consigo algo tan malo. Ei, chegou o noso grande herói. Matos. E non é ninguna metáfora, matos de verdade. Vamos, que lles quito a vida. A niña tranca, tranca, Tranca. Hala, te faltaba a psicóloga máis inútil do país. Perdón. Mando o meu home cunha crise e devolvesmo como... No me deixes só, por favor. Que me soltes. Ai, que está cerrada. Digo eu. Mando o meu home cunha crise e como me devolves? Catatónico. Es un enredante. Mando o meu home cunha crise e como me devolves? Catatónico. Es un enredante.
Mando che mogame cunha crise, como vos devolves? Catatónico. Es un enredante. Eu só traía un paquete para Fran.